Precisamente para hablar de los presupuestos de educación en Ourense y las inversiones a realizar, se reunieron hoy el consellero Xesús Vázquez y el delegado territorial de la Xunta, Rogelio Martínez. La construcción de los institutos de Celanova y Barbadás y la ampliación de la Escuela Infantil de Allariz y la Escuela de Hostelería de Vilamarín son las principales obras. En algunos de los casos todavía se está pendiente de los terrenos. O noso propósito, tanto no que no IES de Celanova como no IES de Barbadás, é facer IES adaptados ás novas circunstancias, construir evidentemente centros que sean referentes, preparados para dar cabida a outras necesidades, como é no caso de Celanova, outros ciclos de FP, evidentemente, e dispoñer duns espacios cómodos para unha docencia de calidade. Con respecto a Allariz, volvo a decir, significa unha ampliación, pero que está por determinar. Si temos unha ficha, normalmente o primeiro que fai a Consellería, a Xefatura Territorial, a través de inspección e da Xefatura, pois é elaborar unha ficha de necesidades mínimas. A partir de aí, pois sempre se pode procurar, estamos a ver, en ese sentido teremos que manter conversas co Concello para ver como podemos levar a cabo esa ampliación. En o que respecta a Vilamarín, pois tamén a nosa aposta nese sentido, igual foi este ano que pusemos un novo ciclo en marcha, o de hotelería. En ese sentido, a nosa aposta é por convertilo tamén nun referente, incluso como así o está sendo fora da nosa provincia, por ese centro en concreto recibe incluso alumnado da comunidade veciña de Castela e León. El consejero de Educación también analizó a nivel general los presupuestos de la Xunta.